Ola, que tal? Son Ana, estou aquí no mundo real para falarvos de imaxes virtuais, das bitmap e das vectoriais. As bitmap son as imaxes que tomas coa túa cámara, co teu móvil. Son realistas, teñen cores, saturación, pero se amplían, pixelízanse. Nas contornas técnicas, cando traballamos con procesos de fabricación manual ou de deseño, necesitamos imaxes vectoriais. Son menos ricas en detalles, pero podemos amplificalas e modificalas sin que se distorsionen. Hai moitos softwares para facelo, pero tipicamente para crear imaxes 2D vectoriais empregase Inkscape, un software gratuito, multiplataforma e que ademais está disponible nas plataformas educativas de Galicia. Unha vez que o abrimos, temos este escritorio onde está a barra de ferramentas á esquerda. Arriba imos ver as características que podemos escoller para cada unha das ferramentas e aquí temos unha xanela que nos permite dar as propiedades de calquera obxecto que creemos, así como manipular as capas. Empezamos por saber que tamaño ten o noso documento. Isto é esencial, e para iso ímonos a Archivo, está aquí arriba, e imos a Propiedades do documento. Váisenos abrir o tamaño que trae por defecto, que é A4, un folio, de acordo? Veñen en milímetros, podedes pasalo aquí a píxeles, se por exemplo estades creando gráficos para un videoxogo, pero nos imos a seguir por agora en milímetros. A ferramenta máis importante de Inkscape é a súa pluma de Bezier. Aquí a tedes. Con ela podo facer liñas abertas ou pechadas. Selecciono e, como vedes, aquí arriba apareceme outro menú onde podo escoller se vou facer formas curvas, rectas, etc. Fixadevos na diferencia. Vou escoller aquí liña recta e pechar calcando no primeiro nodo, tería así un polígono aberto. Vamos a facer o mismo e darlle a Enter, con lo cual nos queda a liña aberta, ou vamos probar a facer curvas. Que, como vedes, quedan así. As formas que estamos creando chámanse traxectos e son modificables. Simplemente para eso temos que ir a esta ferramenta de aquí, que se chama Editar nodos. Se nos poñemos aquí e seleccionamos agora os nodos, como vemos, aparecennos os vértices. Eses vértices podemos movelos, pero podemos facer algo máis, redondealos. Para eso, ímonos ir a esta opción que temos aquí arriba, e que nos permite escoller o tipo de nodos. Estes son os nodos vértice con forma de diamante, son os que temos na nosa figura, pero se os convertimos agora neste outro tipo de nodos, vannos aparecer dúas asas que podemos alongar, modificar e convertir desa maneira o vértice nunha curva redondeada. Aquí faríamola simétrica e a última opción é para autosuavizalo. As opcións de modificar as formas non rematan aquí. Podemos cambiar tamén o contorno e o recheo. Para iso ímonos ir a esta ventana, relleno e borde. Por defecto, o relleno aparece desactivado. Se eu escollo calquera destas outras opcións, podo cambiálo para telo uniforme, degradado, con un degradado radial ou con un patrón, que ven sendo a cousa tamén máis simpática. Ímonos a color uniforme. Por defecto aparece o negro, pero eu podo cambiar pulsando na miña barra. Ás veces non colle a cor, o que vos recomendo que vallades aquí a esta opción, HSL, que é un patrón de color de matiz, saturación e luminosidade, e que o cambiedes, por exemplo, por RGB, que é o formato típico de imaxes bitmap. Se vos fixades, agora xa obedece. De todas maneiras, agora poderíamos volver a HSL, que é o normal cando utilizamos imaxes digitais, e xa recuperamos, ok? Moi ben. Degradado. Para cambiar o degradado, o que nos aparece é unha liña recta que vai ser o punto de inicio e final, de acordo? Entonces, temos aquí un color inicial azul e agora vamos a poñerlle que o final seña, por exemplo, un rosa. Se vos fixades, está semitransparente. Iso é polo canal alfa, de acordo? Eu podo darlle aquí toda a opacidade ou deixalo máis transparente. Ollo, porque as propiedades de canal alfa hai que modificalas cada vez, non volven a un estado estándar, consérvanse, de acordo? Vayamos agora a trazo. O trazo
Podemos escollelo tamén aquí, imos poñer algo que nos contraste, por exemplo, un verde, e volvemos a facer o mismo, non se ve? Pois outra opción é que lle deamos a Shift, e agora vamos aquí abaixo, que é onde está a paleta de cores, e damoslle a cor. Aínda non o vemos, pero iso porque está moi delgadiño. Vamos a estilo de trazo. No estilo de trazo podemos engordalo e cambiar o formato. Imos engordalo, imos poñelo, por exemplo, en 1,2 milímetros, e se vos fixades, agora sí que xa empeza a verse esa cor verde. Podémolo deixar liso, podémolo puntear, etcétera, etcétera. De acordo? Estas opcións de aquí abaixo son para configurar onde vai o recheo con relación ao noso contorno. Xogade con elas. Unha vez creada unha forma, podemos desplazala e cambiar o seu tamaño. Para iso simplemente temos que ir á ferramenta selector. Vamos a seleccionala, si clicamos unha vez, podremos ampliála e distorsionar sin que perda ningunha calidade, dado que é unha imaxe digital. Si queremos que non se distorsione, dámoslle a Control. Si pinchamos dúas veces na ferramenta selección, o que nos vai permitir é xirala. Para movernos dentro do documento, se o que queremos facer é ampliar, podemos ir á lupa que temos aquí abaixo ou darlle a Control e a roda do rato. En cuanto a movernos no documento, podemos empregar as típicas barras ou darlle a barra espaciadora e a continuación movernos co rato. Para borrar unha forma, simplemente hai que seleccionala e darlle a tecla borrar ou suprimir. Se queremos borralas todas, podemos arrastrar, seleccionar e xa está, damos a suprimir. Hai outras ferramentas para crear formas, típicamente rectángulos, elipses, arcos, estrellas, ferramentas 3D, espirais, xogade con elas. Simplemente tede en conta que cando pinchades na ferramenta se vos vai abrir aquí un menú para escoller que subtipo de ferramenta queredes. Por exemplo, en curvas podemos escoller un segmento ou podemos escoller unha circunferencia continua, de acordo? Vedes que traemos heredado o contorno e o recheo anterior. Rectángulo, o mesmo. Hai unha diferencia entre estas formas e a liña que fixemos antes na curva de Bézier. Imos ir á ferramenta nodos e vades a entendelo. Seleccionamos a nosa forma e imos a nodos. E como vedes agora só se nos abren 3 nodos. Este primeiro permítenos escalar a figura e este permítenos redondear as curvas. Iso é así porque estos son obxectos e non trazados. Se quixeramos convertir o noso obxecto nun trazado, vamos a coller neste caso a nosa circunferencia, como vedes ten menos nodos, o que vou facer agora é darlle a traxecto e convertir obxecto en traxecto. E automáticamente, agora sí, imos poder modificar todos os nosos nodos. Outras ferramentas que temos no panel esquerdo son o cuentagotas, que funciona como calquera programa para recoller un color, o recheo, que o que fai é crear unha forma a partir de un oco, temos o lápiz, que o que nos permite facer dibuixos a man. Se agora vamos aos seus nodos, imos ver que ten moitísimos e sempre tendríamos a posibilidade en traxecto de simplificar. Temos tamén a opción pincel, aínda que esta deixa demasiados nodos, non vos la recomendo, a opción graffiti, que o que fai é replicar unha forma. Outras ferramentas útiles son as que temos aquí para ordenar obxectos, de acordo? Como vedes, aquí está detrás, podo subilo. Temos tamén unha ferramenta, esta de aquí, que é a de construcción de formas, que o que nos permite é sumar ou restar distintas formas, seleccionando varias, algo que fago coa tecla Shift. Agora podo ir a construir unha nova forma. Podo facelo por adición ou por sustracción. Vamos a restarlle así. Intro, e quedanos esta nova forma. Se queremos manipular varias formas xuntas, podemos seleccionalas e co botón dereito darlle a agrupar. Agora, cada vez que movamos o conxunto, ben unido. Podo sempre desagrupar.
Imagina que queres facer un logo que non podes partir de cero, polo que sexa. Encargaches a inteligencia artificial un bosquexo ou queres partir de algo que xa existe. Pois simplemente o que vas facer é importar ese archivo. No meu caso, vou utilizar a imaxe de Ollo Boi, un festival audiovisual que hai en Boiro, maravilloso. E o que facemos é dicirlle que nos importe o arquivo incrustado. Automáticamente escala o documento ao noso arquivo. O que agora podería facer é engadir unha capa, que vai ser a miña capa, o meu logo, encima da actual, e agora dentro desta nova capa, que como vedes é a última capa que creei e na que eu vou dibuixar, podería empezar a crear formas. Vamos a escoller esta. E agora podría ir suavizando os nodos para que se pareceran máis aos da imaxe original. Se eu agora, nesta imaxe de aquí, na capa de abaixo, lle dou o icono de ocultar, simplemente me queda o que eu creei. Podería ir así calcando un por un dos elementos e modificando o seu contorno ou recheo, de tal maneira que se fose parecendo o que eu quero. Outra cosa que podemos facer é vectorizar esa imaxe que acabamos de subir. Neste caso é un dibuixo, pero poderías facelo directamente dunha foto. O que teño que facer é ir aquí, vectorizar mapa de bits. E como vedes aparecennos distintas opcións aquí arriba. En pasada simple podemos seleccionar un corte por luminosidade, detección de bordes, cuantificación de colores, etc. O normal cando traballamos con un solo color é facer unha detección de bordes. Damos a aplicar. E agora, quédame aquí abaixo un obxecto vectorial. Védelo? Se eu vou aos seus nodos, aparecenme todos eles. Como fixen antes, podería ir a Traxecto, Simplificar, e iso permitiríame agora cambiar cada un deles. Outra opción, vamos a dar Ctrl Z para desfacer este cambio, é vectorizalo en multicolor. En multicolor, o que nos deixa escoller é se o queremos facer en cores ou en escala de grises. Se o facemos en cores, aquí en pasadas imos indicar que número de colores mínimo queremos, cantos menos lle poñamos, mellor o fará, imos deixalo así. Esta é a vista previa, con esa escala de colores que lle puxemos, aplicamos, sacamos agora isto de aquí, e esta imaxe é vectorial. Aí tedes todos os seus nodos. Desagrupar os obxectos permítenos utilizalos por separado, e esta é unha función moi útil para eliminar o fondo, cousa imprescindible cando exportas o teu debuxo e o queres empregar como icono ou, por exemplo, para enviar a cortadora láser, onde non debe haber fondos. Se o que queremos é levar este obxecto a cortadora láser, o que imos facer é vectorizar, multicolor, en escala de grises. Aplicamos. E aquí está a nosa imaxe. Podemos eliminar isto. Fixadevos, ten todos estes traxectos dentro. E como está en escala de grises, o que vai facer é gravar con maior profundidade en función da densidade de cor. O que vou facer agora é crear unha capa nova, añadir capa, capa de corte, selecciono a pluma de Bezier, selecciono a curva, Shift encarnado, e xa solamente nos queda exportar. Aquí, en archivo, exportar, podemos escoller si facer o documento, todo o contido do documento ou a páxina, como vedes quedou máis grande, vamos a escoller o documento, queremos, isto é moi importante, que sexa ESVG,
que é o arquivo que imos poder levar, por exemplo, unha cortadora láser. Imos a cambiar o nombre a ollo percebe 2 para que non nos machaque o que tiñamos. Aparentemente xa está, así que nos vamos á carpeta e aquí o temos con extensión SVG. Ola, estamos nunha aula de polos creativos nun centro público de Galicia e temos aquí a cortadora e grabadora láser que acaban de enviar desde a Consellería e a Mr. Beam X, un equipo de 10 vatios con láser azul que pode gravar e cortar diversos materiais, pero sobre todo cartóns e madeiras finas. Está composta por dous elementos. Ten unha unidade de extracción e filtrado de gases que se conecta directamente á máquina e que se utiliza cando non temos a posibilidade de ventilar directamente. A unidade de extracción implica ter un mantemento constante de filtros e se hai esa posibilidade, así o fixemos neste instituto, entón o que facemos é comprar un ventilador e conectalo para facer a extracción directamente ao exterior. Como funciona? Damos a chave de encendido, é fundamental que estea accionada esa chave e a continuación prememos aquí. Vamos a esperar un tempiño, aparece un festival de luces aquí no lateral e despois imos a calibrala para o grosor do material que metamos dentro. Imos velo. Hai diversas maneiras de conectar a túa cortadora láser ao teu ordenador. O óptimo é que ambos equipos estean na mesma rede Wi-Fi. Desta forma, para acceder á máquina, debes teclear Find Mr. Beam e vanche aparecer distintos modelos. Para coñecer o teu, localízalo nunha etiqueta que está no lateral da máquina. Unha vez accedas ao escritorio, se acabas de encender a máquina, pediráseche que fagas un ciclo de homing, un calibrado. O escritorio compónse da área de traballo, que é a superficie da máquina na que se pode cortar e gravar. Temos tamén acceso a unha biblioteca de deseños cos nosos deseños máis recentes. Unha pestaña de tendas se quixeramos acceder a modelos que existen e que quixeramos comprar. Con o noso usuario e, o máis importante, acceder á configuración dos filtros, graduación da cámara ou calibrado de precisión que deberás de facer con certa frecuencia. Á esquerda do noso escritorio temos a opción en láser de elexir a posición na que vai estar o cabezal de cortado e que podemos desplazar con ese cursor. Podemos escoller tamén se imos gravar sobre un material plano ou curvo. En xeral facémolo sobre un material plano. E podemos ampliar e acercarnos á imaxe que imos cortar. En canto ao arquivo, temos distintas maneiras de importalo ou crealo. A través dun QR, a través de formas específicas preconfiguradas polo software. Podemos igualmente crear un texto e, o máis habitual, importar un arquivo, que no noso caso estaba xa no escritorio, traído desde descargas. Podemos eliminalo, premendo sobre ese clip, e colocámolo no escritorio de traballo simplemente arrastrando. O seguinte paso é poñer na máquina o material sobre o que vamos gravar e enfocar o feixe láser. O enfocado consiste simplemente en afloxar o cabezal, para iso temos unha porca no lado esquerdo que podemos afloxar para subir e baixar ese cabezal e colocar baixo el a ferramenta de enfocado. Unha vez encaixada, estamos listos para o corte grabado. Pechamos a tapa, colocamos a nosa peza no espacio exacto onde queremos gravar e imos ás opcións de láser, onde podemos escoller o material sobre o que vamos traballar. Hai moitos, Craft Flex é o tipo de madeira que nosotros imos empregar e agora hai uns parámetros de grabado e corte que se poden optimizar. No noso caso, aumentamos o rango de intensidade, disminuímos a velocidade de corte e o número de pasadas. O obxectivo é que a máquina se quente menos. Agora simplemente temos que darlle a comezar. Esperamos a que a máquina localice o sistema de filtrado de aire, que por ser o exterior demora un poquinho máis, e, a continuación, tal como nos avisa o propio software, darlle o botón de encendido. Indícasenos o tempo estimado para a operación, neste caso 17 minutos, e aquí vos deixo unhas imaxes do proceso de
de grabación e corte. Cando remate, o software danos un aviso de acabado e simplemente temos que premer o botón de encendido e apagado para rematar o proceso, abrir a tapa e extraer a nosa peza.